Aquí Isabela da Cubela informando dende o lugar dos feitos. Hoxe atopome aquí, en Carnota, diante do hórreo máis grande de Galicia. Pero, que escuro segredo se atopa detrás de este récord? Nos últimos días, os veciños comentan que están a ver algo extraño. Hai quen dixo tamén que o hórreo está a medrar. A teoría que se está a comentar pola zona é que alguén ven de noite a mover os marcos para que este siga a ser o hórreo máis longo de Galicia. Para comprobar si realmente está a medrar, vou utilizar o método tradicional de medida, as pisadas. 34, 35... Pero estas medidas poden variar dependendo da pisada de cada un. Por iso vamos a aplicar un método máis manual. Medir coas mans. 32, 33, 34... De momento, todo indica o mesmo. É sospeitosamente longo. Non sabemos quen está movendo os marcos, nin se realmente os están movendo. Pero que si, se quere vir a velo, veña rápido, porque mañá pode ser que xa este máis grande. Isabela da Cubela, dende a Zona Cero, seguirei informando. Cortamos. Tamén xa vos vale, que nin un metro troixestes. Teño que facelo todo eu? Moi ben, pois xa faigo todo eu. Por Dios!